Bo día a todas e a todos. Benvidos e benvidas a este salón, ao Salón de Plenos do Concello de Burela. É unha alegría enorme vervos hoxe aquí. Sabedes que este é un lugar importante onde se toman as decisións do voso Concello. Nós temos pleno cada 2 meses, o último xoves de cada mes. E podédelo ver, ademais, telematicamente, ou poderíades vir a este salón porque é aberto ao público. Sabedes que hoxe, 20 de novembro, é o Día da Infancia, que mellor que tervos aquí, e non somente porque hoxe é un día importante no que nos vades poder compartir pois aquilo que preparastedes, o que sentides, o que creedes que está por facer, o que se pode mellorar, pero sempre insisto, cando coincido con cada unha e cada un de vós, en que non solamente estamos aquí en este edificio para escoitarvos, sino que vos podedes achegar en calquera momento, que o Concello ten varias vías de comunicación para poder, pois eso, non? Que nos fagades chegar todas aquelas preocupacións que teñades e que ao mellor pois non somos conscientes, e que é maravilloso, verdad? Teño aquí aos meus compañeiros, aos concelleiros, a Mario Pillado, Ramiro Fernández e Sandra Fernández. Concelleiros e concelleiras somos 13, no equipo de goberno somos 7, gobernamos en coalición 5 do Partido Socialista e 2 persoas do Bloque Nacionalista Galego, porque os 7 pois, conforman esa maioría que se precisa, non, dos 13 concelleiros e concelleiras para que nas sesións plenarias, cando se debaten os temas, alcancemos pois o número axeitado, non, para poder sacar adiante as propostas. A situación normal do pleno, aquí está a presidencia, que a ocupa a alcaldía. Nun pleno habitual, a man esquerda está sempre o secretario ou secretaria do pleno e a mau dereita o interventor ou interventora cando é un asunto relacionado coa parte económica. Na bancada da esquerda e na bancada da dereita están o resto de concelleiros e concelleiras. Nun pleno normal que teremos o próximo xoves, se podedes conectadesvos un momento e así vedes este salón, bueno, pois como se desenrola un pleno adulto, poño comillas, porque a veces deberíamos seguramente aprender de vos. En esa bancada estarían os 4 e 4 concelleiras, en este caso do Partido Socialista, e na bancada da esquerda pois están os 2 compañeira e compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, temos a 5 concelleiros do Partido Popular e un concelleiro dun partido independente. E aí pois é onde se debate. Quería dicirvos que hoxe vides aquí representando pois aos vosos compañeiros e compañeiras, aos vosos coles, que vades ter a palabra para bueno, trasladarnos o que preparastedes e despois haberá unha quenda de rogos e preguntas tamén para que poidades levantar a man e ter voz para preguntarnos o que queirades. Así que, sen máis, damos aberta esta sesión plenaria. Doulle a palabra ao meu compañeiro Mario Pillado, que exercerá de secretario e irá dando as palabras, os turnos para as intervencións. Moitísimas gracias. Ben, moitas grazas a todos e a todas por asistir. Non estamos tan acostumados a que nos aplaudan nos plenos, pero bueno. O reparto que se fixo da representatividade foi en función do número de alumnos de cada centro, que foi consultado coas direccións. Entón, desa maneira, resultaron 4 para cada un dos institutos, IES Montecastelo e o Sopredouro, e 2 representantes tanto para o CEIP dos Castros como para o CEIP Vista Alegre. Vou a pasar a decir os nomes e os turnos que corresponden, e pidevos que me corrixades se digo mal algún nome. Entón, a primeira quenda, no punto número 2, os dereitos da infancia e adolescencia no ámbito digital, vai ser para comezar por o IES Montecastelo, no que van a estar representados Aldara, Xoel, Yahaira, Shirley e Xavier. Yahaira, perdón, disculpa, Yahaira. Pois xa o vosso turno. Bo día, como ben dimos, son Aldara, Xoel, Yahaira e Xavier, alumnos do IES Montecastelo, e hoxe estamos aquí conxunto a outros compañeiros de outros centros para falar dos dereitos da infancia no mundo digital e dos perigos que pode implicar internet. Estamos por definir aquilo do que imos falar. Que son os dereitos digitais?
Con este concepto referímonos a aqueles dereitos que lles garanten aos nenos, nenas e adolescentes. A posibilidade de acceder, usar e disfrutar do ámbito digital de forma segura e respectuosa. Deles se fala na Observación Xeral 25, un documento do ano 2021 no que se analiza o impacto do entorno digital. Ten sobre os dereitos da infancia e que supón a actualización da Convención sobre os Dereitos do Neno de 1989. Agora, meus compañeiros, contaramos un pouco máis. Adiante, Xoel. Entre os dereitos mencionados na Observación Xeral 25, imos destacar 5. O dereito á privacidade, isto é, a que os nosos datos persoais e a nosa intimidade estean protegidos nos entornos digitais e non sexan empregados de maneira injusta ou prexudicial polas compañías digitais ou terceiras persoas. O dereito á seguridade e á protección, o que implica que temos dereito a estar protegidos da violencia, a explotación e ao uso na rede. Para iso é preciso adoptar medidas que loiten contra delitos, como o abuso sexual infantil en liña, o ciberacoso ou o child grooming, entre outros. O dereito á información e liberdade de expresión, para que podamos sacar as nosas propias conclusións sobre o que nos rodea e para desenvolver o noso pensamento crítico. É necesario que podamos informarnos con liberdade e que os contidos en liña sexan veraces, claros e comprensibles para nós. Por outro lado, tamén debemos poder expresar con liberdade os nosos pensamentos e crenzas, sen que nos manipulen nin censuren. O dereito á educación e á aprendizaxe. Temos dereito a unha educación gratuita e de calidade, na que se debe incluir unha educación digital, que nos axude a todos a acceder á tecnoloxía en igualdade de condicións e a empregala de forma crítica e responsable. E o dereito á participación infantil. É dicir, temos dereito a expresar as nosas opinións sobre aquilo que nos incombe, sempre e cando non manquemos as demais, e a que estas sexan tidas en contas polas nosas familias, educadores e autoridades. A continuación, Yajaira falará os principais perigos do mundo digital. Gracias, Xoel. Como sabemos, o mundo digital é extenso e complexo, e son moitas as situacións nas que o incumprimento destes dereitos non sempre se respecta. Entre os principais perigos aos que nos afrontamos os e as adolescentes, iremos destacar 4. Primeiro, a desinformación e manipulación. A proliferación de información falsa ou enganosa pode manipular opinións e influir negativamente na forma que os adolescentes entendemos o mundo e construímos a nosa identidade. Segundo, oversharing, que consiste en compartir nas redes máis información da que deberíamos, como localización, identidade ou hábitos de consumo. Esta exposición pode poñer en risco a nosa seguridade e abrir a porta a posibles fraudes, extorsións, roubos de identidade ou acoso. Ademais, estes datos son permanentes e nun futuro podenos afectar no ámbito laboral ou personal. Terceiro, a violencia das redes, que se pode adoptar varias formas, como o ciberacoso ou intimidación de persoas a través de medios digitais, mediante comentarios negativos ou difusión de imaxes comprometidas sen consentimento. O grooming, proceso mediante que un adulto gaña confianza dun menor como obxectivo de abusar sexualmente del ou obtener outro tipo de beneficios. A discriminación e discursos de odio, no que se ataca a outros pola súa raza, religión ou xénero. Ou trolling, que consiste na publicación de mensaxes provocativas, ofensivas ou falsas para desencadenar reaccións noutras persoas. E o cuarto perigo sería a adicción ás redes sociais, un grave problema que afecta ao desenvolvemento integral dos nenos adolescentes nos ámbitos emocional, social e académico. Por exemplo, a exposición continua a estándares de beleza irreais pode desencadenar en crisis de identidade e de confianza nun mesmo cando non se acadan eses obxectivos imposibles. Por outro lado, o desexo de estar sempre conectado e a sobreestimulación mental pode reducir a capacidade de concentración e afectar negativamente ao proceso de aprendizaxe e aos resultados académicos, ademais de levar a malgastar un tempo precioso que se podería ter dedicado a outro tipo de actividades máis productivas. A isto súmanse os sentimentos de soidade, ansiedade e depresión, que moitos podemos chegar a experimentar cando somos visitados nas redes. Con todo, en internet tamén se poden atopar cousas boas. Vainolo explicar agora Xavier. Gracias, Yajaira. Por último, queremos pechar a nosa intervención recordando que non todo é malo en internet. Pensemos, por exemplo, nas oportunidades que nos ofrecen as redes sociais das que acabamos de falar tan mal. Estas permiten
Primeiro, a interacción entre iguais e a posibilidade de sentirnos parte dunha comunidade de persoas con intereses similares. Segundo, o acceso a modelos de referencia, ou sexa, perfís aos que admirar e, consciente ou inconscientemente, intentar imitar. Terceiro, atopar apoio social e emocional. Nunha etapa tan difícil como é a adolescencia, ás veces resulta moi útil e enriquecedor expresarse en comunidades onde estean presentes outras persoas con problemas similares e aspiracións similares, establecendo así relacións de confianza mutua. Cuarto, o acceso á información. Do que xa se falou con anterioridade, aínda que a precaución e a verificación son necesarias, as redes sociais ás veces actúan como un megáfono para a actualidade que tamén nos interesa á xente nova. E quinto, o desenvolvemento da nosa creatividade. A verdade é que as redes sociais son unha ferramenta extraordinaria para dar renda solta á imaginación e despertar a creatividade daqueles que se senten máis capaces de expresar ideas, editar vídeos, etc. Ademais, o seu papel como escaparte de habilidades e talentos pode ter un impacto moi positivo nas nosas oportunidades laborais. Agora cedo a palabra a miña compañeira Aldara. Moitas gracias, Xavier. Como todos podemos comprobar, no noso día a día o mundo digital convértese nunha parte esencial da nosa vida. As desventaxes existen e son moitas, pero tamén é evidente que ben empregadas, as novas tecnoloxías poden ofrecernos moitas oportunidades. Aproveitémolas con sentidiño. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, rapaces e rapazas do IES Montecastelo. Ora, quenda é para o IES Perdouro, que teñen preparado unha presentación aí nesa pantalla co kit de supervivencia digital. Pois adiante. Máis da metade dos adolescentes españois aseguran que falaron algunha vez con descoñecidos a través de internet. O 25% recoñece que recibeu mensaxes con contido erótico ou sexual. E o primeiro acceso que teñen á pornografía prodúcese de media aos 11 anos. Bo día a todos e a todas, son Asier, un alumno do IES Perdouro, e os que acabo de dicir son os datos recollidos do estudo Infancia, Adolescencia e Benestar Digital elaborado por Unicef España en colaboración con outras entidades. Tendo en conta estes resultados, meus compañeiros Álvaro, Samuel, Sara e eu mesmo imos vos presentar o noso kit de supervivencia digital. Trátase de 10 consellos elaborados polo alumnado de oratoria do IES Perdouro cos que nos sumamos a este acendido polos dereitos da infancia no ámbito digital, que nos propón Unicef coa colaboración do noso Concello de Burela. Moitas grazas. Ciberacoso. Isto ocorreu hai uns anos cando ia a comezar no instituto e creeime a miña primeira conta de Instagram. Aos poucos días de crear a conta, subi unha foto con miña mai, xa que era o seu cumpleaños, entón felicitando aí. Horas despois de subir a historia, recibín varias respostas dunha conta con poucos seguidores onde criticaba o aspecto físico de miña mai e o meu. Con esos comentarios eu sentime moi ofendido e a única solución que vin aí era borrar a historia e a conta de Instagram. Polo que se recibimos mensaxes ofensivas non debemos responder. O primeiro que temos que facer é bloquear a persoa que nos lo enviou, despois guardar algunhas das capturas xa que nos poden servir para mellorar un pouco o caso e por último falar con un adulto de confianza. Grooming. Unha amiga de miña nai contou que a súa filla de 16 anos estaba a falar a través de mensaxes cunha persoa que coñecera nunha rede social. Esa persoa presentábase como alguén da súa idade con intereses similares e parecía moi amable, polo que a rapaza confiou nel sen sospeitar nada. Co paso das semanas, esta persoa insistiu en quedar para verse en persoa só para tomar algo. A rapaza accedeu xa que levaba moito tempo falando con ele e xa tiña suficiente confianza. Cando chegou ao sitio, deuse conta de que o home que esperaba era un home de 54 anos e que o que estaba intentando era conseguir dela cousas maiores, polo que volveu para a casa e contou a súa nai e decidiu denunciar. Gracias a isto solamente quedou nun susto, pero isto sirveu para que moita xente se dera conta de que hai moitas persoas que siguen enganando outros menores e que buscan de ti outras cousas diferentes. Polo que o noso consello é desconfiar de descoñecidos que intentan gañar a vosa confianza, non compartades datos personais con el, como pode ser onde vivides, a familia que tedes, etc. E nin aceptades encontros como lle pasou na situación de Samuel. Por último, se considerades que algo vai mal, falade con un adulto. Sexting. Hai uns meses, un amigo meu falábase cunha rapaza que non coñecía na vida real, só por internet. Falábanse todos os días a todas horas. E meses despois de empezar a falar, a rapaza pideulle unha foto espido. O meu amigo tiña moita confianza nela, entonces accedeu a pasarlla.
Días despois, estábamos no instituto na hora do recreo e notamos que todas as risas e miradas dirixíanse hacia o meu amigo. Un compañeiro da nosa clase viu-nos explicar o que estaba ocorrendo, que a rapaza só se falaba co meu amigo para aproveitarse del, conseguir unha foto del espido e difundila en grupos para que se riran del. Un 3% dos rapaces e rapazas asegura que sufriu xantaxe por fotos ou vídeos persoais. De antemán pode parecer pouco, pero nun instituto como o Perdouro, isto significaría que unhas 14 persoas pasarían por algo así. Por lo tanto, o tema do sexting e os seus riscos aínda sigue existindo a día de hoxe e pode faltarnos a calquera persona. Por iso é importante saber como protexernos. Rumores falsos. Nun instituto de secundaria, unha alumna de cuarto da ESO faltou ás clases por estar enferma. Esa mesma mañá, un compañeiro recibiu nun grupo de WhatsApp un audio no que alguén aseguraba que a rapaza fora expulsada por insultar e pegarlle a unha compañeira. O rumor soaba convincente e o audio pasou de grupo en grupo. En poucas horas, case todo o centro repetía a mesma historia. A propia alumna empezou a recibir mensaxes preguntando se era verdade e comentarios que a fixeron sentirse moi incómoda e sinalada. Cando regresou ao centro, atopouse con miradas despectivas e incluso algún compañeiro que evitaba falar con ela, polo que o profesorado tivo que intervir e aclarar publicamente que todo era falso. Aínda que o rumor se desminteu, o dano emocional xa estaba feito e a rapaza pasou varios meses con ansiedade e malestar pola difusión desa mentira. Polo que tedes que pensar antes de reenviar unha mensaxe é o máis importante non difundir rumores falsos, xa que poden causarnos moito dano a calquer tipo de persona. Aunque non o parezca, como dice a xente, a procesión vai por dentro. Se descobredes información falsa, avisade no grupo que atopástedes. Apostas. Era martes pola tarde e estaba na casa do meu amigo facendo un traballo para o instituto. Esa noite había partidos de Champions League, xogaban o Barça e o Madrid. O meu amigo enseñoume no móvil unha páxina de apostas onde se apostaba 10 euros ao Madrid ou Barça ganaba 40 euros. El veu-no bastante factible, entonces decidiu apostalos. Pola noite xogaronse os partidos e o Madrid gañou o partido, pero o Barça empatou polo resultado que perdeu os 10 euros apostados. Ao día seguinte, díxome que estuvera ayer moi cerca de ganar esos 40 euros, entonces volveu a apostar. Pero como consecuencia volveu a perder, e así día tras día tras día perdendo cartos. Meses despois deuse conta el só que estaba nun grave problema, e con a axuda de familiares cercanos e amigos cercanos conseguimos sacalo do mundo da ludopatía. Un de cada 10 adolescentes asegura que xogou cartos algunha vez, tanto de forma presencial ou en liña. Mais do 75% de menores non lles pediron o DNI, polo que iso é ilegal que unha persoa menor de idade participe en apostas, polo que pode crear dependencia e perda económica no teu futuro. Por iso escollede xogos seguros. Estafas. Un estudo recente indica que preto da metade da poboación española sufriu unha estafa ou intento de estafa por internet no último ano. Entre esa poboación atopas un pai dun compañeiro meu. Un día, o pai do meu amigo recibiu unha mensaxe no móvil en nome da súa empresa telefónica. Decía que había un problema coa factura e que tiña que premer nunha ligazón. A mensaxe estaba moi ben feita, tiña o logo, o estilo e mesmo unha linguaxe moi similar ao oficial, polo que non sospeitou nada. Ao premer na ligazón apareceu unha páxina que parecía totalmente real e pediu introducir o número da tarxeta dos seus pais para tramitar o pago pendente. O pai, pensando que estaba axudando, cubriu os datos. Unha hora despois, a súa muller recibiu unha notificación do banco avisando de cargos extraños na súa conta. A familia chamou ao banco para bloquear a tarxeta e presentou unha denuncia. Por sorte, todos os cartos foron devolvidos e neste caso puideron recuperar o diñeiro. O noso consello para este problema é que non debemos facilitar os nosos datos bancarios sen verificar a fiabilidade da web e debemos consultar cun adulto antes de realizar a compra. Adición aos videoxogos. Durante o confinamento, o meu grupo de amigos máis eu xogábamos un videoxogo que daquela época estaba moi de moda. O normal era xogar 1 hora e media, 2 ou incluso 3 horas ao día, pero había un membro do grupo que pasaba ese límite. Xogaba 5, 6 ou 7 horas diarias. Nos intentamos falar con el de que non era bo para a súa saúde, xa que poñía cousas como dormir, comer ou pasar tempo coa súa familia antes que o videoxogo. Os pais puxeronse en contacto con el xa que vían que pasaba moito tempo pegado á pantalla e levárono a un psicólogo. Tras varias consultas, foi pouco a pouco volvendo á normalidade. A día de hoxe sigue xogando o videoxogo, pero moito máis saludablemente. Debemos xestionar o tempo de xogo con límites claros. Se os videoxogos fan que descuidemos os estudos, as nosas horas de sono ou as relacións sociais, debemos falar coas nosas familias. Retos virais.
Un día, en case todos os grupos do instituto empezou a circular unha mensaxe sobre un novo reto viral que estaba de moda nas redes. Sen pensalo demasiado, unha amiga miña decidiu probar o reto e gravalo co seu móvil. Cando estaba a punto de conseguir o reto, perdeu o equilibrio, caeu ao chan e rompeu o brazo. Este incidente serviu para que moitos se decatasen de que algúns retos virais parecen unha parvada, pero poden provocar accidentes serios. A miña amiga recoñeceu despois que só fixera pola presión do grupo e que cometera un grave error. Non debemos participar en nada que poida poñer en risco a nosa saúde ou a doutros. A popularidade non compensa o perigo. Se ves un reto inseguro, alerta e non o difundas. Pornografía. Nun instituto cercano, un profesor estaba dando unha clase normal e notou que un alumno dos seus estaba máis concentrado no ordenador do normal. Foi ver a ver que estaba a facer e atopou contenido de pornografía no seu ordenador. Este suceso foi comentado co xefe de estudos e o director e decidiron investigar nos ordenadores de todos os alumnos do curso. Tras isto, atoparon que varios alumnos consumían contenido para maiores de idade xa ben sendo na clase ou na casa. Máis do 30% de rapaces e rapazas asegura que viu pornografía en algunha ocasión. Un de cada 3 casos foi de maneira fortuita. A isto súmaselle que o 70% non fala de sexo na casa. Neste caso, compre recordar, en primeiro lugar, que a pornografía está restringida a maiores de idade. En todo caso, se accedes de maneira accidental ou te sintes presionado ou presionada para consumila, acuda a un adulto de confianza. E recorda que a pornografía non representa nin situacións reais nin respetuosas. E por último, o móvil omnipresente nas familias. Os pais dun neno de 6 anos acostumaban darlle o móvil ao rapaz cada vez que saía, no restaurante, na cafetería, mentres tomaban algo, na sala de espera do centro de saúde e incluso na casa durante as comidas ou cando lles apetecía ver tranquilos unha serie. Facíano para que o neno estivese entretenido e non molestase, e así que o pequeno acabou usando a pantalla diariamente e tendo como unha tendencia. Co tempo, os pais decatáronse desa tendencia ao móvil e que tiña menos paciencia para esperar e que cada vez lle custaba máis entretenerse cos xogos de sempre. Cando falaron cun profesional, deronse conta de que o problema non era o neno, senón que eran eles, que un neno da súa idade non debería xogar con aparatos telefónicos, senón que debería xogar ao aire libre ou con xoguetes e apartalos de calquer tipo de pantalla. Para evitar este risco, debemos acordar coa familia momentos e espazos en pantallas na casa para conectar de verdade, xa que o diálogo é máis importante que o móvil. As persoas que nos queren deben de darnos un bo exemplo sobre o uso dos dispositivos. Os adolescentes usamos cada vez mellor a tecnoloxía, pero os riscos aínda siguen existindo. Partindo desta conclusión do informe UNICEF, poñemos fin á nosa presentación. Esperamos que vos puidéramos axudar moito a reducir estes riscos que a día de hoxe aínda siguen existindo. É máis importante aproveitar todas as posibilidades que ofrece Internet, tanto de maneira segura como responsable. Dende o IES Perdouro queremos darvos as grazas pola vosa atención. Ben, moitas grazas a Xier, Samuel e Álvaro Sala, disculpade que antes non dixen os vosos nomes, e a quen dá agora para o CEIP os Castros, no que van a falar María e Anxo. Bo día, son María e gustaríame compartir con vos unha reflexión sobre a importancia de estarmos seguros cando usamos internet e as redes sociais. Para nós, que medramos rodeados de pantallas, é moi doado entrar en TikTok, Instagram, YouTube ou en calquera xogo en línea. Pero esa facilidade tamén nos fai esquecer, ás veces, que detrás das pantallas hai persoas que poden actuar de maneira perigosa ou irrespectuosa. Un dos primeiros temas dos que quero falar é da protección dos nosos datos persoais. Moitas veces non lle damos importancia, pero os datos son como un tesouro. Cando damos información sobre nós, como o noso número de teléfono, fotos, horarios ou onde vivimos, estamos regalando pezas que outras persoas poden usar mal. Por iso, debemos pensar 2 veces antes de publicar algo ou contar detalles da nosa vida privada. Outro tema é o ciberacoso, que por desgraza é máis común do que pensamos. Ás veces comeza con pequenas burlas nun grupo, comentarios desagradables baixo unha foto ou mensaxes que fan daño. Pero debemos lembrar que, igual que na vida real, tamén na rede debemos tratar a todas as persoas con respecto. E se vemos que alguén está a ser maltratado, non podemos quedar calados. Podemos denunciar a conta, avisar a un adulto e, sobre todo, apoiar a vítima para que non se sinta soa. Tamén quero falar dos contigos perigosos. En internet podemos atopar vídeos, retos ou mensaxes que parecen divertidos, pero en realidade poden ser perigosos ou falsos.
Algunhas persoas inventan historias para conseguir visitas e outras intentan convencernos de facer cousas que non son seguras. O máis importante é ter pensamento crítico e non fiarnos de todo o que vemos na pantalla. Ademais, ter cuidado co tempo que pasamos conectados e conectadas. As redes sociais están deseñadas para chamar a nosa atención constantemente e ás veces iso fai que deixemos de lado outras actividades importantes. Falar coa familia, xogar ao aire libre, ler ou simplemente descansar. Un uso equilibrado axúdanos a sentirnos mellor e a evitar que Internet controle o noso tempo. Para rematar, quero lembrar que Internet pode ser un lugar maravilloso se usamos con cabeza. Podemos aprender, crear, compartir e comunicarnos. Pero a seguridade debe ser sempre primeiro. Co apoio das familias, dos profes e tamén de nós mesmos, podemos facer da rede un espazo máis amable e responsable. Moitas grazas por escoitarme. Chámome Anxo e hoxe estou aquí para falar dun tema moi importante para nós, as nenas e nenos que usamos internet e as redes sociais todos os días. A tecnoloxía é algo que nos axuda moito, permite comunicarnos cos nosos amigos, aprender cousas novas, buscar información para os traballos da escola ou entretenernos vendo vídeos e xogando en liña. Pero tamén debemos saber que internet non é un xoguete e que, se non o usamos con cuidado, podemos ter problemas. Un dos perigos máis coñecidos é o ciberacoso. O ciberacoso é cando alguén emprega o móvil, as redes sociais ou os videoxogos para insultar, rir de outra persoa, facerlle dano, excluíla ou pasarlle rumores. A diferencia do ciberacoso que pode pasar nun patio ou nun bus. O ciberacoso non para cando chega a casa, porque chega ao noso móvil a calquera hora. Isto pode facer sentir moi mal a quen o sofre, pode baixar a súa autoestima e facer que teña medo de concentrarse, de conectarse. Por iso é moi importante que non calemos. Se vemos a alguén que está a ser insultado en redes ou os videoxogos, podemos axudar bloqueando a persoa agresora, guardando probas e falando cun adulto de confianza, un pai ou un nai, un mestre ou mestra, ou mesmo chamando ao 017, que é un teléfono de axuda sobre a seguridade en internet. Non debemos ter vergoña, pedir axuda é de valentes. Outro risco ás veces non temos en conta é que nas redes sociais non todo o que parece é verdade. Hai xente que crea contas falsas ou intenta facerse pasar por alguén da nosa idade para gañar confianza. Por iso nunca debemos compartir datos persoais como o noso nome completo, a nosa dirección, o colexio, a nosa foto co uniforme ou información sobre onde imos estar. Tamén é importante configurar ben a privacidade das redes. Se temos contas, deben ser privadas e só debemos aceptar as persoas que coñecemos na vida real. Ademais, antes de subir unha foto ou vídeo, debemos pensar: gustaríame que isto o vise todo o mundo? Unha vez algo se publica, xa non sempre o podemos controlar. En resumo, internet pode ser unha ferramenta xenial, para a nosa seguridade está primeiro. Se aprendemos a usar as redes sociais con responsabilidade e respeto, podemos gozar de todo o bo que teñen sen correr riscos innecesarios. Sí. Moi ben, moitas grazas. Quen dá ahora por o CEIP Vista Alegre, no que van a intervir Malak e Izan. Bo día a todos e a todas. Hoxe, 20 de novembro de 2025, estamos aquí e do CEIP Vista Alegre para lembrar que cada neno, cada nena, cada adolescente temos dereitos que deben ser protegidos sempre. Dereito a ser coidados, a ser educados, a que nos queiran, a que nos enseñen. Temos dereitos que deben garantirse sempre e tamén dereitos no mundo digital. As tecnoloxías, a internet, as redes sociais forman parte do noso día a día. Falamos, xogamos, aprendemos e opinamos a través delas. Ofrecen oportunidades enormes para divertirse, aprender, relacionarse, pero tamén presentan riscos que debemos coñecer e afrontar xuntos e xuntas. Todas estas tecnoloxías son un espazo maravilloso para expresarnos libremente, para conectar con persoas de todo o mundo. Eses familiares que viven tan lonxe de nós, que vemos pouco e que as videochamadas nos fan sentir máis cerca. Eses amigos belgas que coñecimos fai uns meses e cos que de vez en cando podemos contactar.
Pero tamén sabemos que coas tecnoloxías ás veces aparecen problemas. O ciberacoso, as estafas, o contacto con persoas que non sabemos en realidade quen son. Porque o certo é que hai persoas que non utilizan estas ferramentas de forma correcta e iso pode afectar non só a nosa seguridade, senón tamén a nosa saúde mental. Por iso é tan importante lembrar os nosos dereitos tamén no mundo digital. Debemos estar protegidos en internet igual que no resto da vida. Temos dereito á privacidade, para que a nosa información persoal non se use sen permiso. Papá, mamá, avós, tíos e mesmo amigos, non compartades fotos miñas que algún día podan avergoñarme. Temos dereito á seguridade, para non sufrir violencia nin acoso. Usuarios digitais, non suplantades identidades. Non faltedes ao respeto a través da pantalla. Non estafedes a través de internet. Non credes perfils falsos para acosar a ninguén. Que o mundo digital sexa unha contorna segura para todas as persoas. Temos dereito á información, a acceder a contidos fiables. Non credes nin compartades noticias falsas que alarmen, enganen ou fagan danos demais. Temos dereito á liberdade de expresión, a comunicar as nosas ideas con respeto, respetando e sendo respetados. Temos dereito á educación, porque a tecnoloxía debe ser unha porta ao coñecemento, nunca unha barreira, unha ferramenta para poder aprender, buscar información fiable que nos sirva para medrar e limitar sempre a nosa curiosidade, inspirarnos a crear, a imaxinar e facer realidade un mundo mellor. Temos dereito á participación, a poder opinar e ser escoitados tamén nos espazos digitais. Por iso, familias, profesorado, educádenos desde a confianza, con pensamento crítico e sempre protexédenos. Institucións, regulade e garantizade a nosa seguridade e benestar digital. Empresas, creade espazos seguros, transparentes e respectuosos. Nós usamos as tecnoloxías, claro que as usamos, e queremos que xuntos as fagamos mellores, máis seguras, máis humanas. Queremos un mundo digital, no que aprender sen medo, no que expresarnos sen recibir odio, no que pedir axuda cando vemos que algo non está ben, no que sentirnos acompañados cando o necesitemos. Hoxe queremos recordarvos que cada mensaxe conta, pensemos antes de publicar, non escribamos o que non seríamos capaces de dicir á cara, non escribamos algo que nos faga dano, cada foto importa, non compartades imaxes irrespetuosas, cada dato protexido é un paso máis cara a seguridade. Cada vez que escoitamos e respectamos, facemos o mundo digital un lugar mellor. Bloqueemos algo que nos faga dubidar, denunciemos o odio, pidamos axuda se o necesitamos. Neste Día Mundial da Infancia, lembramos que nos gusta internet, que nos gustan os videoxogos, que nos gustan as redes sociais, pero ás veces non controlamos os tempos e que a adicción á tecnoloxía tamén é un risco ao que nos enfrontamos. Por iso, é importante que vós e nós recordemos que debemos xogar ao aire libre, relacionarnos cara a cara e para iso necesitamos espacios reais adaptados aos nosos gustos, ás nosas idades, lugares cubertos porque aquí en Burela chove moito e necesitamos tamén lugares abertos no que reunirnos e xogar. Sabemos que xuntos sempre podemos chegar máis lonxe, que todo isto do que falamos é unha responsabilidade compartida. Así que encendámonos por un mundo máis seguro, un mundo mellor para os nenos e para os adultos. Un lugar no que caibamos todos e no que todos nos sintamos respetados, apoiados e queridos. Ben, habitualmente nos nosos plenos hai unha segunda quenda, non sei se algún dos grupos quere utilizar unha segunda quenda. Que parece que non, entón xa pasaríamos ao turno de rogos e preguntas, que non sei se hai alguén que queira facer algún rogo, unha pregunta sobre o que sexa. Mira, temos unha voluntaria no público, moi ben. Non sei se algún dos participantes, dos representantes, quere contestar. Nós, en primeiro lugar, cremos que lles corresponde aos pais e nais e tamén ao sistema educativo. Que poden facer, ademais de prohibirnos ou limitarnos o uso dos dispositivos ou empregar aplicacións para controlar os nosos accesos? Tamén é moi importante que nos ensinen a empregar internet de forma segura e crítica.
que nos expliquen claramente os perigos ao que nos podemos ver expostos e que nos ofrezcan exemplos reais do que nos pode pasar se facemos determinadas cousas. Moi ben, grazas, Yajaira, grazas. Por outro lado, se podo seguir, Perdón. tamén creemos que é importante o papel dos estados que deberían de facer máis para controlar como as empresas usan os algoritmos para limitar a publicidade e acosarnos polas redes. A parte, tamén, as empresas tecnolóxicas as cales deberían de asumir unha responsabilidade social e moral e que non saquen tantos beneficios a costa de manipularnos e convertirnos en adictos dos seus produtos. Ora sí, moitas grazas, Aldara e Yajaira. Non sei se hai algunha pregunta máis, algunha proposta que facer. Moi ben, rapaz. A ver, comezando por este espazo no que vos escoitamos e expoñedes, además de maneira maravillosa, a problemática que sufrides e que sufre a sociedade a nivel xeral. A nosa responsabilidade dende aquí é sempre elevar aos organismos superiores xustamente o que estades dicindo, non? Necesitamos unha legislación que nos ampare, porque cando sufrimos ese tipo de acoso pois a través das nosas redes sociais, a través de tanto stories como no feed das publicacións, cando se comparten a través dos grupos de WhatsApp, do que carece todavía o noso país e moitísimos outros países é dunha legislación clara que nos ampare. Esa é a nosa responsabilidade como políticos. A política sí que sirve ben empregada e debe canalizarse hacia ese lugar. E tamén, por suposto, o que estades facendo hoxe aquí, que é mostrar, ensinar, non? Como todos podemos aportar. É moi importante frases que recollín, pois é importante que non calemos, pedir axuda é de valentes. Eu teño o convencemento de que se todas e todos aportamos un pouco, poderíamos ir en contra de esas outras persoas que deciden facer xusto o contrario. Os malos sempre son os menos, sempre son os mesmos, e sempre son os que van querer atacar, os que van querer facer dano. Pero os buenos somos máis. Entón, se non calamos e compartimos, se cando vemos que se está atacando a unha persoa, ti a axudas, a respaldas, a escoitas, te enfrontas a outra, ao compañeiro ou compañeira que está obrando mal, confío moitísimo en que eso, da man da outra parte que vos acabo de explicar, ten que erradicar todo isto que estades expoñendo aquí e que é real, para poder garantir pois todo isto que estades dicindo, a igualdade, a educación digital, a vosa seguridade, non? Esa tranquilidade que tedes que ter, porque eu miro vos a cada unha de vos e sí que penso, pois que época vos tocou vivir a vosa idade no mundo digital, porque se xa para os adultos é complicado, pois a vosa idade moitísimo máis. Entón, dende o Concello de Burela o que temos é ese compromiso en velar pola vosa seguridade, tanto a nivel elevando a organismos superiores o que se debería facer, como tamén campañas deste tipo. De feito, estábamos escoitando e estábaseme ocurrindo, isto sería un vídeo viral o que acabamos de escoitar aquí, porque é maravilla. Moitas gracias. Creo que hai outra pregunta, verdade? Bo día, Beltrán, moitas grazas pola túa pregunta. Podemos dicir que tanto homes como mulleres sofren problemas digitais, pero o tipo de consecuencia varía según o xénero. Por exemplo, a cifra máis alta é máis alta nos homes que nas mulleres, cando falamos de estafas digitais, pero no caso de suplantación de identidade ou apostas en liña. Pero as mulleres e as nenas somos as que máis sufrimos violencia en liña.
Por exemplo, segundo a ONU, o 73% das mulleres sufriu algún tipo de violencia mediante internet. O 90% das vítimas de sexting. Somos tamén mulleres e as mulleres somos as principais vítimas da creación de despidos en IA a partir de imaxes reais chamadas deepfakes. Tamén nos convertemos nas principais vítimas do uso de ferramentas como software espía. E volvemos a ser tamén as mulleres as máis afectadas polo grooming, que é o contacto con fins sexuais por parte dun adulto menor, cun menor. Polo tanto, parecenos moi importante seguir educando en seguridade digital, pero tamén en igualdade. Moitas gracias. Non sei se alguén máis quere engadir algo, facer unha proposta, unha pregunta. Entón, como se suele decir, non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión e se queredes e temos a autorización podemos facer unha foto todos xuntos e xuntas. Moitísimas gracias por estar aquí, É mellor este pleno que o que temos os xoves, verdad? Moitísimo mellor. Foi moitísimo mellor. Ainda que, bueno, nós tamén intentamos mellorar e de vos aprendemos, A verdade é que sí, moitas gracias.